5 palabras do Samaín. Para que vas dicir Halloween se temos o noso Samaín? Veña, imos repasar 5 palabriñas que ás veces dicimos mal e que teñen que ver con estas datas. A primeira, difuntos. Mellor di defuntos, con E. Non é defunción? Pois de defunción, defuntos. A ver se o recordas así. A segunda é cementerio. Muda iso por cemiterio, que é a opción normativa. Hai un sinónimo que se cadra non se usa tanto, e é camposanto. A terceira, floristería. Os defuntos levámoslles flores ao cemiterio, pero o lugar onde as compramos son florarías ou florerías. Cuarta palabra conflictiva, espírito, acabada en O e non en U como en castelán. Moito cuidado cos espíritus. Se dices espírito con O moi pechado, dices casi espírito. E finalmente aquí ven a quinta, calacú. Non te preocupes, esta palabra non é incorrecta nin moito menos. Falo dela para que teñas cuidado, porque calacú é unha variedade da cabaceira. Ou sexa, que non é exactamente o mesmo unha cabaza ou un cabazo que un calacú, que podría ver perfectamente de caracú do chino, non? Digo cho eu.